Mateo Martínez Hermo, de 5 anos coa cabaza Ñan Ñan, foi o gañador do primeiro premio no concurso celebrado no Mercado Municipal da Pobra. A segunda mellor cabaza foi a de Cristian Alexander Santa María Miguens, de 11 anos, coa cabaza Moucho de Sorte. En terceiro lugar quedaron Carlota Mariño Sanz con Hawaiana e Daniel Bo Castelo con Dinosauro Branco. O concurso ao que se presentaron 130 cabazas foi organizado pola Asociación de Usuarios da Praza de Abastos da Pobra, en colaboración coa Concellería de Participación Cidadá da Pobra do Caramiñal. Todos os participantes recibiron un agasallo de participación e houbo os tres premios especiais.